É un bon ambiente, un ambiente familiar, é moi divertido, hai espacio para todo o mundo no surfing. Para min significa poder disfrutar de cultura de calidade de forma gratuita. Un lugar de encontro entre amizades de todas partes de Galicia. Que un festival así sexa de balde hoxe en día é casi increíble. Vais a botar moito de menos.